Iago López, doutor, que tal estás? Moi bons días. Moi bons días. Bueno, temos que falar da gripe, porque hai un gromo por aí circulando, gripe K, lle chaman, que xa nos pomos todos aí como en alerta. Isto de que vai? Hai que preocuparse, doutor? Hai que preocuparse un pouquiño máis os médicos, os conselleiros de sanidade que os pacientes realmente, porque o que pasa é que a gripe de toda a vida é H3N2, que leva tocando as narices desde fai moitísimo tempo, pero acumulou 7 pequenas mutacións desde un momento crítico. A xente non sabe como se fan as vacunas, é normal que non o saiban, pero non somos adiviños. Como sabemos que cepas de vacina temos que inyectar cada ano para saberlo? Pois espiamos o hemisferio austral. Cando é xullo aquí, ali é inverno, e vemos que virus circulan por aí para ter unha certa indicación de cales van vir para aquí. E resulta que desde que pillamos aquela cepa, non sei se foi en Australia ou en Argentina, empezamos a replicar para facer vacinas, porque non se fan dun día para outro, resulta que foi mutando, e agora xa non é tan perfecto. Isto implica dúas cousas, que o vacinado non ten unha protección tan perfecta, bastante boa, que hai unha fisura pola que se pode coar, e o que apilleu ano pasado e fai 2 anos tampouco está tan protegido, porque é moi raro coller a gripe 2 anos seguidos, porque se queda unha protección tan grande que lembras ese virus e non che volve a coller o ano que ven. Agora sí, puden tela o ano pasado e agora sí. Isto que implica? Moitísimos máis contagios. Estades notando máis gripe este ano? Sí. Aparte, eu sempre, parte do meu traballo consiste en estar mirando sempre a vigilancia epidemiolóxica da Consellería de Sanidade, que funciona moi ben. E xa se vía as últimas 3 semanas como iba subindo a rampa. De feito, eu, os meus pacientes que estaban atentos para a campaña vacinal, xa lles chaméis a todos fai unha semana e media, porque xa se vía venir. Hai moito caso, doutor, que che parece se recordamos ya os síntomas, non? Porque haberá moita xente que nos este vendo na casa que diga, pois eu non sei se teño un catarro, se isto pode ser algo máis. É moi razonable. Normalmente, os síntomas que produce a gripe son moi parecidos aos dun catarro, pero con moita máis fiebre e moito máis quebrantamento do estado xeral. É dicir, a xente ten dolor de gorxa, ten tos, ten congestión nasal e un fortísimo dolor muscular, unha fiebre tremenda e que pode incluso prolongarse hasta unha semana entera. Entón, é unha experiencia inolvidable para case todo o mundo que acolle. É dicir, se collemos a gripe, canto tempo, doutor, estamos fastidiados? Pois o normal é que, a gripe a verdadeira, de verdade, dos libros é 4 días con unha fiebre terrible e ganas de morrer. 3 días con unha febrícula, sobre todo final da tarde, que non estás nada ben, e por fin un 7º, 8º día triunfal, que xa estás sin fiebre, pero estás esgotado e pasas 2 semanas arrastrando os pés pola calle porque pola rúa porque porque é un estrés metabólico bestial. E logo algo que preocupa moito tamén é o tema respiratorio, non? Sí. O dos bronquios. O dos bronquios é moi curioso, porque o virus da gripe non lle gustan demasiados bronquios. Así como o virus incital respiratorio encántalle, sempre provoca bronquite, no caso da gripe, a bronquite non é moi frecuente, pero cando ocurre é gravísima, porque nós temos nos bronquios unha especie de pelillos que o que fan é impulsar todo o noso moco que vai atrapando as partículas de porquería, digamos, e as propulsan do pulmón a gorxa, e aclara a voz e saen para fora. Pero o virus da gripe, cando afecta o bronquio, pásalle a cuchilla de afeitar e quedase sen pelillos. Entón, a porquería empeza a acumularse, entón, unha bronquite causada polo virus da gripe é unha neumonía casi segura. E para min, unha bronquite é un bon motivo... Pero que pasaba co COVID, non? Co COVID era distinto, provocaba unha inflamación das células pulmonares que además volvía tolo ao sistema inmunitario e de repente o sistema inmunitario interpretaba que as células do pulmón eran axentes estranxeiros e empezaban a te autodestruías co pulmón, era unha cousa distinta. Isto non é exactamente así, pero bueno, cando afecte o bronquio é moi perigosa. E ademais hai un truquiño que podemos facer todos na casa para saber en xeral cando temos bronquite e cando non. Ai, pois cal. Porque isto é un esquema do noso bronquio. Isto é un bronquio que está sano. Por fora hai un anel de cartílago que impide que se expanda para fora. E logo, cando o bronquio se inflama, é dicir, énchese, o problema é que comprime o calibre. Se a bronquite é suave, pode que non a escoite, pode que non teña... Incluso pode que o médico me esculte e non escoite nada. Pero hai un truquiño de autoavaliación que é facilísimo, doadísimo, que eu encho completamente o meu peito de aire, collo, e intento soltalo de golpe. Se sou capaz de facelo así, significa que o bronquio está esencialmente sano. Pero se o fago, o que sae é... que algo que a todos nos pasou alguna vez na vida, significa que cando estou forzando todo o volume de aire non é capaz de sair, porque hai unha pequena obstrucción. Claro,
Cando estou fatal, entón estou silbando como teño un concerto de gaitas no peito, eso se esculta perfectamente. Pero cando teño unha inflamación suave, que xa indica peligro, se eu me autoavalío e fago significa que teño que ir ao médico porque unha bronquite no contexto dunha gripe é unha neumonía casi segura e seguramente haxa que utilizar un antibiótico preventivo, é dicir, machacar a toda a flora respiratoria porque esa neumonía ocurre porque a miña propia flora se amotina contra min e ven a tocar as narices. Entón, se eu converto os meus bronquios nun páramo desolado coas bolas de paixa rodando por aí, entón aí non hai ninguén que se amotine contra min. Pois anoten este truquiño do doutor para casa é unha cousa, isto para que o trouxemos? Isto o trouxe por un motivo, é dicir, hai cousas que se len na prensa que parece que vai haber unha ola de morte, destrucción, e non exactamente así. Non é o mismo que veña aquí o virus da gripe e faga así, porque se ti me chamas a mí, aquí chega Chago, chego eu aquí con isto e me fago un smoky nos ollos, te quedas así un segundo e dices, é Iago facendo parvo. Pero outra cousa sería que me fixese unha cirurxía estética completa e eu chegase e non se veses quen son. Pois esa diferencia entre estas pequenas mutacións ou cando se produce o que se chama un salto de clase, que de repente estamos cun H3N2 e convértese, non sei, un H7N4. O corpo non o coñece de nada e o virus ten carta branca para atacar o meu corpo, entón é cando se produce unha ola de mortalidade. Foi o que pasou en 1918 cando surxiu a H1N1, a gripe española, que non era española, era de Kansas, pero matou a un montón de xente en todo o planeta. E tamén foi o que pasou no 2009, que estábamos acostumbrados a H3N2 de toda a vida, a H1N1 levábase en 1977 sin circular polo planeta e de repente, non se sabe de onde, apareceu, non sei se era en California ou en Arizona, apareceu de repente un porrón de H1N1 e empezou a causar, aí sí que tiveron causas moi graves na Argentina, en Australia. Por sorte, cando nos voltou de volta por hemisferio norte, perdeu a agresividade, non foi tan desastre como esperamos. Pero 2009 foi un ano duro tamén. Que interesante escoitar sempre, claro, efectivamente, como os virus buscan sempre o camiño para camuflarse e fastidiarnos unha semana. Gustanlle poñerse disfraces. Como a da gripe, que interesante. Se me permites, quería decir unha cousa tamén para a población. Agora imos que sabemos que hai WhatsApps con este tema. Se tedes máis de 7 días de gripe, parece que mellora, pero de repente a febre rebota, correndo para o médico porque é unha complicación casi seguro. Pois anota todo o mundo este consello do doutor. A ver, primeiro WhatsApp, a ver se o leo dende aquí. Teño 38 anos e boa saúde, pero no 2023 collín unha gripe moi forte e estiven de baixa varios días. Debería vacinarme? Seguramente sí, pero se unha persona... É que todo o mundo cando colla gripe de verdade vai estar de baixa varios días, pero este é un exemplo. Colleu a gripe no 2023, se non houvese estas mutacións, estaría protegido que colleu en 2023 e tal vez libraría. Pero agora non vai librar porque poñeuse a peluca. Porque se puxo aí a perruca, como ben nos explicaches. Efectivamente, pode collela. A ver, que creo que temos outra cuestión. A ver, meu pai ten 84 anos, non, 64. Meu pai ten 64 anos e padece EPOC e obesidade. É grupo de risco? É claramente grupo de risco, porque o paciente con EPOC ten o problema de que nunca está así. A súa situación de partida é esta. Ten un bronquio que é un poquinho máis carnoso. Entón, o paciente, de hecho, se llama enfermedade pulmonar obstructiva crónica porque nunca está despeixado. E, ademais, a barriga ten o problema de que, canta máis obesidade teño, as miñas vísceras abdominais comprimen o pulmón desde abaixo, é dicir, non tes tanto volumen pulmonar cando estás delgado como cando ten esa obesidade. Entón, un bronquio obstruído, un pulmón que é funcionalmente pequeno, é unha persoa que ten moi pouco volumen de reserva para perder en caso de que colla gripe. Por tanto, esa persoa sería moi rentable que se vacinase. Bueno, pois, que interesante isto. Gracias, doutor, por aclararnos todas estas informacións sobre o virus K.